E vai a susto está de Lovendo, foi máis que iso. Victoria de Tomiño estaba dormindo tranquilamente na súa casa cando caeu un raio, un lóstrego na súa vivenda. Fixoa estalar completamente. Eran as 6 da mañá, imaginadevos o susto, e non só iso, O lóstrego, como estades vendo, barreu directamente o tellado e unha das táboas que está no teito da habitación de Victoria que olle directamente en riba. Bueno, dende logo, puido ser unha gran desgraza. É verdade que ahora Victoria non ten luz na casa nin auga, queimoulle absolutamente toda a instalación eléctrica e, ademais, chóvelle dentro. Por iso, tívose que mudar a casa da súa irmá. De Victoria, que a sorte é que está de vacacións, porque se estivera traballando xusto a esa hora sería cando saía da súa propia casa e o raio podería partila en dous. Fala dunha desgracia, pero tamén da salvación, porque ainda sigue con vida. Victoria, te lo susto ainda no corpo, non? Sí, claro que sí, porque estaba dormida cando sucedeu e entonces foi un estruendo moi grande e quedei paralizada na cama, non fui capaz de moverme do sitio, non escapei da casa hasta que foi de día e mirei o que había sucedido. E miraches o teu xardín completamente cheo de cascallos, onde empatou debaixo da antena e no outro lado na cornisa de arriba, que iso, a cornisa está toda queimada. Das chaves da luz sintín que saltaron todas. Claro, que me dicías que por un pouco non salía eu a traballar, estou de vacacións. Se chego a salir a traballar, non creo que estuvera aquí. Non, e apreciase o cheiro queimado. Queimado, sí. É que queimou todo. O cuadro eléctrico, as tapas, todo. Saltou todo polos aires. Está todo no chan, claro. Está todo no chan, por aí. Eu non lle toquei a nada. Claro, o estourido tuvo que ser... O estourido foi tremendo. Xa miraste como quedou arriba o tellado. Iso foi un impacto. Pero agora non hai luz, non hai auga tampouco. Non teño nada. Non pode estar vivindo aquí, claro. Non, estou vivindo na casa dunha irmán. Saltou, mira, xa saltou todo. Por aí debe pasar algún cable eléctrico, por iso... Bueno, iso foi o que me dixo o electricista onte. Mira, a chave da mesilla saltou ao lado medio das cousas. Meu fillo foi a mirar arriba si lle afetara a placa. Dixo que, gracias a Dios, a placa non está afetada. As lamparitas saltaron todas, as chaves, mira. Esta é a miña habitación, como mirandes, saltou tamén un pedazo de tabla. A tabla eu estaba na cama, pegou contra min e saltou po chan. Non é só isto reventou no literalmente. Miraxe como está, iso literalmente está... O que non me explico é que está todo queimado. O sea, ti quedaches completamente aterrorizada porque ti estabas na cama. Estaba na cama. E que eu che... Imagínate que isto iluminouse todo completo. Non sei se foi que entrou algo por aí. Hoxe chamaronme, dixeronme que ao largo do día viría un perito a peritalo e que nós o primeiro que miramos é a agua e a luz. Dixo yo, non, a agua e a luz non. Eu teño tellado de feito e chóveme dentro. De que me sirve a min a agua e a luz se me chove dentro? Eu quedei paralizada na cama, non me movín da cama. Digo, bueno, vou esperar que sea día a ver o que pasou. Hasta que se fixo de día, me levantei da cama. Cando abrín a porta da casa e salgo para fora, digo, bueno, caime media casa abaixo. Jamás, nunca se me pasou pola cabeza que me podía pasar isto. Que chía que era un raio en riba. Un raio encima. Pero despois eu tamén pensei, digo, Victoria, dá gracias a Dios que non che pasou nada. Isto foron daños materiales e dá gracias a Dios que non che pasou nada.